Os GPS son un grande aliado cando conducimos por zonas descoñecidas, pero ás veces tamén nos meten nun bolío. É o que lle pasou a unha condutora en Muros que acabou atrapada co coche nas escaleiras que levan á igrexa guiada precisamente polo navegador. Non é a primeira nin a segunda vez que acontece iso, de feito, estáse convertendo nun dos puntos negros do concello de Muros por iso, porque ata 4 condutores remataron co seu vehículo escaleiras abaixo buscando o camiño máis curto. Todos eles argumentan que os trouxo ata aquí o navegador. Eu creo que xa hai máis de 4 ou 5 veces que baixan por aí. A escalinata aparece a man dereita tras unha curva bastante pechada xusto nun paso de peóns. Dende o Concello estudan poñer algún elemento disuasorio no punto, pero temen que o remedio sexa peor que a enfermidade. A realidade é que se poñemos un pivote de pedra grande, o que vai a pasar vai ser que os coches choquen contra o pivote, aparte de que, bueno, está xusto nunha curva e pode dar lugar a que se rasquen os coches contra el.